A sesión ordinaria do mes de fevereiro habemos a negociar o primeiro punto, que é a aprobación do borrador das actas da sesión anterior, que é o 25 de xaneiro. A alegación a acta do 25 de xaneiro non hai. Procedemos a votación, votos en contra, abstención, votos a favor, aprobamos a unanimidade. Segundo punto da orde do día, nomeamento de Xui de Paz sustituto. Secretaria. ¿Alguna intervención? Buenos días. Hoy voy a revisar una comisión informativa que será en el caso que es necesario que o Xui de Paz sustituto teña un mérito específico, por menos a legislación non o recolle. Si consideramos que é bo e necesario aproveitar as cualificacións de todos aqueles aspirantes que se presentan a ocupar o cargo, e por lo tanto consideramos que a pesar de que o resto das persoas que se postularon para ser membro como Xui de Paz non son vecinos de Mos, pero sí que teñen un currículum, por lo menos unha delas, moito mellor e que consideramos que é moito máis idóneo para o cargo o que se postula. Concretamente falamos de unha persoa, unha candidata que se chama María Aranzazu Díez Nogueira, que desconhecemos quen é, pero sí que ten unha formación específica e que hoxe en día sobre todo se require no que é no aspecto de mediación, conciliación, que consideramos que é moi importante e sobre todo idóneo para o cargo que se postula. Por ese motivo pedimos ou consideramos que esta debería ser a persona seleccionada para o cargo, porque non é necesario que ostente toda esta cualificación que consideramos sobradísima, pero sí que sería moi convite que alguén o seu currículo académico pois ao final ocupase o posto que dará servicio a todos os vecinos de Mos, e sobre todo que en aspectos tan importantes que se refiren pois os problemas habituales dos vecinos, deles, incluso problemas familiares, incluso tamén falamos de problemas menores. Por ese único motivo nos votaremos en contra da proposta feita polo equipo de goberno e solicitamos que se inclúa esta persona como candidata a ser sustituto de conciertos. Vamos a manter el noso favor, porque está como sustituto, sabemos
populares sobre o dereito de superficie da parcela municipal industrial de Monte Capuñas. Secretaria. Intervencións. Nos neste asunto estuvemos revisando todo o que son os pliegos dos criterios de adjudicación e bueno, sobre todo despois na última semana de comprobar de enterarnos de que esta parcela había sido subarrendada irregularmente por o anterior concesionario, pois entendemos que antes de sacar a adjudicación o dereito de superficie se deberían revisar os criterios de adjudicación. Por que digo isto? Digo porque se temos en conta a superficie tanto da parcela como da edificación, a superficie son uns 9.514 metros cuadrados, a superficie de edificación 2.729, o precio de metro cuadrado da edificación sale a 0,25 euros metro cuadrado. Isto ven a ser casi un 10% do valor de mercado. Está claro que o Concello non vai a sacar esta parcela por o precio de mercado, porque influyen outros factores, como é o emprego, a edificación que pode facer a empresa encima da parcela, pero sí que está claro que con estes precios o que se está regalando o patrimonio municipal. Tanto é así que a anterior empresa colleu, a subarrendou, e unha segunda empresa pois estuvo disposta a pagar unha cantidade maior para facer uso desa parcela, pois se estaba interesada en pagar unha cantidade maior era porque realmente o precio seguía sendo moi económico. Entonces entendemos que se debe revisar os criterios de adjudicación, porque o que se está facendo con isto é regalar o patrimonio municipal. Desde logo non nos vamos a opor a que se saque a concesión, pois a parcela que se recaude o máximo posible por patrimonio municipal, pero sí que consideramos que os criterios de adjudicación, sobre todo os criterios económicos, non se ajustan ou non se, consideramos que non se ajustan aqueles precios que deberían salir a licitación. Por iso solicitamos que antes de sacar a licitación esta parcela se revisen eses precios e se aumenten, porque consideramos que isto prácticamente é un regalo dilapidar o patrimonio municipal. Esa concesión está feita se plantexa por 50 anos, consideramos que é excesivo, porque ainda que a empresa que finalmente resulte concesionario, ainda que leva a cabo obras de construcción, entendemos que esas obras de construcción se poden realizar perfectamente en un plazo inferior, así por menos prevé a normativa, que sea un plazo de 30 anos. 50 anos nos parece toda unha vida, nos parece excesivo para que se adjudique unha parcela municipal, sobre todo por este precio que é ridículo, porque vai en detrimento de todos os vecinos de Mos. Gracias. Bueno, pois o Partido Socialista, como non, seguindo o que se expuso xa na comisión, en principio temos que defender a parcela hasta que algún vez non la quite, pero o noso deber entendemos que é defender o patrimonio municipal. Entonces, efectivamente, que temos que mirar cando vas a outra adjudicación que sea nas mellores condicións, por supuesto, non podemos pensar outra cosa, pero sí, vigilalo especialmente que non nos fagan negocio como fixeron con esta, subcontratando a un segundo, e despois encima de dicindo que non sabían. Non, esa é mentira. Tiñan que saberlo, se non sabían, pois é igual, o incumplimiento da lei, o desconocimiento da lei non asume do seu cumprimento. Entonces, a nosa situación, a nosa posición vai seguir sendo a mesma, defendela, tratar de na nova adjudicación sacarle o máximo rendimiento e, por suposto, unha vigilancia extrema para que non nos volvan a facer algo parecido. E o dos 50 anos é unha norma que está aí, que non se día aprobaron, entonces que nos parece excesiva, pues, por suposto, pero bueno, é a que hai, é a que temos para cumplir. Gracias. Mira. Tal como votamos na comisión, estamos en contra desta licitación, simplemente na base
35 anos no momento dado que pode estar eso en poder dunha empresa. Ninguén dice de non defender o patrimonio municipal, obviamente non estaríamos incurrindo en un delito, sinceramente nos que decimos que só hai que esperar a que se hai edificio que ponemos que se saiga agora, nos creemos que eso, lo que es un edificio forma parte dese lote do edificio, non pasa nada esperar unos meses, ademais hai unha empresa aí dentro, non a podemos votar, o sea que todo isto sería máis tempo e basicamente remitimos ao que dicemos 50 más 25, eso é unha auténtica barbaridade. Vale, tiene a palabra o Consello de Acción Cultural. Bueno, como ben dixemos na comisión, este grupo de goberno vai sacar adiante a licitación desta parcela porque defendemos 5 puntos fundamentales. O primeiro é intentar que o máximo número de empresas se implanten no noso concello, o cal conseguimos grandes investimentos e obtemos que veñan máis explotacións industriais e comerciais. Intentar fomentar o emprego e o desenvolvemento do noso concello e rentabilizar ao máximo, sobre todo, as parcelas que temos de titularidade municipal, no cal repercute na obtención de recursos para nosas arcas, o cal, ao final, vai repercutir en todos os veciños e vecinas. E, sobre todo, a defensa do ultranza do noso patrimonio. Contestándolle ao portavoz do BNG, decir que iso, con respecto ao edificio que vostede mencionou, está recogido xa nos pregos, como se fixo na anterior licitación, donde dice claramente que a causa de resolución por modificación da titularidade será a causa de resolución do presente contrato a perda da condición de titularidade da mesma por parte deste Concello, o cal tampouco se lle vai a exixir ninguna contraprestación económica, o cal queda recollido que as empresas todas que se presenten saben perfectamente que se van a presentar e van a aceptar este prego con estas condiciones, o cal está de sobra recollido. E volvemos a repetir o que se fixo na anterior parcela que se adjudicou, onde estaba anteriormente Cepsa, e volvemos a decir o mismo, que non vamos a seguir defendendo este patrimonio. Non podemos estar, nin podemos levar as nosas accións pensando no que pode pasar, si vai ser dentro do litigio, vai ser favorable ou desfavorable, niso non vamos a pensar. Entonces, pues, vamos a levar adiante. Anuncio tamén que na comisión se falou da empresa que neste caso está ocupando, que non é a empresa adjudicataria, mediante un contrato privado que fixeron eles. Indico que hai un informe da secretaria onde dice que legalmente non se pode facer ningún contrato con esta empresa, con a anterior, porque finalizou a concesión no mes de xaneiro. Entonces, o que se vai comunicar a empresa que está neste momento ocupando esa parcela vai ser comunicar que ten que desarrollarla o antes posible, ¿vale? Entonces, ni se vai facer ningún contrato de arrendamento, ni su arrendo, ni nada disto. Entonces, ten que desarrollar esa parcela. Decir que os membros de Gañamos, a verdade é que vostedes están sempre buscando excusas, porque se era na parcela de Cepsa, porque había un litigio. Ora, nesta, si os pregos, son os precios e demais. Vamos a ver, os precios non se establece o goberno, establecen os técnicos. Hai uns criterios de valoración onde establecen os técnicos. Aquí ninguén fai negocio, aquí hai un contrato privado que firmaron, que é mal feito porque non se comunicou ao Concello, non tiñamos constancia, pero o precio é exactamente o mismo polo que saliu a concesión. O sea, esta empresa non fixo negocio ningún, simplemente sacou o mismo precio que le estaban pagando ese canon anual. Entonces, eu digolle, a ver, ustedes están defendendo o patrimonio, están defendendo, porque ao final o que buscan sempre, si é primeiro por litigio, si agora por culpa dos pregos e dos precios e tal, intentar sempre retrasar a fin deste goberno. Entonces, decir que os precios están acordados polos técnicos, o que eles consideran que realmente se debe sacar a concurso por maioría, que se algo hai que revisar se fará no seu momento, pero neste momento van a aplicar os pregos que están neste momento en vigor e así se vai sacar adiante. Moitas gracias. Ben, procedemos a votación. Sí, Miguel. A mellor serían ruegos, pero bueno, na comisión falamos de que se iba a centros a mirar a ver que había un punto nos pliegos xerais onde podíamos controlar os barrendos que había nesa parcela, ¿no? Falarse de saber si había un punto dentro dos pliegos onde podíamos, non para este caso, sino para outros casos,
sin contar o resto da parcela. É dicir, estamos falando de que a maiores habería uns 7.000 metros de parcela de superficie que xa non entrarían neste. O que pedimos é que os criterios de adjudicación se axusten os precios non de mercado, pero sí que o Concello teña o maior rendimento posible. Desta maneira, usted fai alusión a un contrato privado entre dúas empresas. Ese contrato privado recolle os precios que non teñen por que ser os precios reales, pode haber dinheiro por detrás, e non temos por que saber que o precio de subarrendo se corresponde ao precio de concesión. Probablemente non sexa eso. Si iso fose certo, que a empresa non interesase obter beneficio, hubiera pedido a parcela directamente ao Concello. Por que a subarrenda? A subarrenda é porque ten un beneficio económico. Pois contra iso estamos en contra. É dicir, queremos que aquela empresa que explote o patrimonio municipal a explote porque lle interesa crear postos de traballo e levar adiante unha actividade productiva, non para facer negocio co patrimonio municipal. Para facer negocio co patrimonio municipal xa están os veciños do Concello de Mos, que son os propietarios dese patrimonio municipal. Nos somos os obligados e os que temos estamos na obligación de garantir que non se faga negocio co Concello de Mos se non é para repercutir en beneficio dos propios vecinos. Únicamente, o que pedimos é que se comproben e se adapten os criterios de adjudicación por un precio razonable. Sí que creemos que se debería incluir de maneira específica unha revisión, unha comprobación, que a comprobación é que se cumplen os criterios de adjudicación que se fixese cada 3 anos, por exemplo, e para comprobar que realmente están contratados o número de traballadores que se recollen nos pliegos de contratación, que se levan adiante as obras que se decían que se iban o que se dice que se van a verificar, que realmente esa contratación non sirva simplemente como un brindis ao sol para que a empresa que se postura nese dereito e finalmente que o que se ha adjudicado sexa o mesmo. Yo para Juan Roceiro, pero antes quería decir algo. Miguel, a verdad que me alegro que no pleno de hoxe poña vostede a bandeira de defender o patrimonio municipal, porque hai un pleno que vostede viña aquí a defender a Comunidade de Montes de Carneiga. Sí. Mire, se para o favor, eu non te interrumpí, así que vostede non me interrumpa. Non me interrumpa porque senón lle retiro a palabra. Non me interrumpa que eu escoitei con todo o respeto. Se non lle gusta o que estou dicindo, ten que aguantarse. A veces non me gusta o que vostede dice, pero teño que escoitalo con todo o respeto. Mire, vostede hai un pleno que digo aquí a decirnos que efectivamente había unha parcela aí arriba que non tiñamos que sacar a concurso porque estaba sendo reclamada pola Comunidade de Montes de Carneiga. Aquí sí que hai outros partidos, como que está ao lado seu, que sí defendeu sempre o patrimonio municipal. E, por suposto, goberno. Vostedes non. Vostedes, según como sea, poñen unha camiseta. Ahora interesa poñer a camiseta da comunidade, ahora interesa poñer a camiseta do patrimonio municipal. Sí. Pero mire, é que creo que os que veñen ao pleno, os vecinos que veñen ao pleno, suelen ser sempre os mismos. Entón, son testigos do que aquí pasa. Por suposto, a parte da corporación. Entón, hai un pleno exactamente que adjudicamos a Cepsa, a parcela de Cepsa, a unha empresa, que vostedes dixeron que non, porque a Comunidade de Montes nos estaba reclamando esa parcela e por tanto non teníamos que adjudicarla a nadie. E ahora ven aquí a decirnos que co patrimonio municipal que ten que facer negocio do Concello e que ten que defender o patrimonio municipal do Concello. Bueno, pois me alegro, pero dígao sempre. Dígao sempre porque é a súa obligación desde o momento que vostede cunha acta que lle deron os vecinos prometeu aquí o cargo de concelleiro. Dígao sempre. Ten a palabra vostede. Eu simplemente salientar pois que vamos a decir, vostedes veñan aquí a facer de técnicos que falen de valoracións, que falen de causas ocultas, de dinheiro en B. Home, vamos a ver, nos a verdade non temos esa capacidade que teñen vostedes de investigadores de técnicos que teñen, porque a verdade é que é sorprendente, porque xa fixeron durante o fin de semana unha valoración acerca do Xui de Paz, xa vostedes sacaron os méritos, os técnicos aquí non contan para nada, agora están dicindo que a valoración se un precio de mercado, se un precio de mercado, será precio de mercado que terá na súa valoración a Comunidade de Montes, pero o Concello ten uns técnicos que son os que evalúan e son os que consideran o precio que hai que sacar. De todas formas, volvo a decir o mismo, que aquí este Concello está defendendo o patrimonio e ao mesmo tempo intenta
riqueza, tamén para que as empresas se implanten, pois tamén hai que facerlle e darlle facilidades. Coller unha empresa que realmente a mellor vaya a facer unha grande inversión, que vaya realmente a crear unha industria, un comercio importante aí, pois hai que facilitarlle as cousas, non hai que coller, e aquí o ayuntamiento que sea pois, unha inmobiliaria que este especulando cos terreos. Aquí, como ben lle digo, son as valoracións que fan os técnicos dentro da legalidade, está aí a secretaria que pode avalalo, e nós non regimos por iso. Non fai a valoración, non fai este concelleiro, non fai a alcaldesa, non fai o concelleiro de Economía, o sea, o fan os técnicos, e se saca según o criterio o informe dos técnicos, nada máis. Eu non estou ahora si os contratos pagan diñeiro en B, non pagan diñeiro en B, se hai especulación ou non hai. Ese control o que ali se saque a licitación e as empresas o que aí presenten, están os técnicos para evaluarlo e para fazer o seguimento. Moitas gracias. Procedemos á votación deste punto número 3. Votos e votos en contra. BNG gañamos, abstencións, votos a favor, Partido Socialista, Partido Popular, queda aprobado por maioría. Cuarto punto da orde do día, proposta de aprobación se procede da liquidación do Plan Cultural 2015. Secretaria. ¿Alguna intervención? Llevamos 3 anos pagando en febreiro as asociacións
Roberto, mire, o que ten que facer vostede é enterarse un pouco, porque xa son horas que vai 8 meses que tomaron posesión. Fale cos asociacións e pregúntenlle como é que se fan estes recoñecementos extrajudiciais. Pois porque o recoñecemento extrajudicial non é unha figura para levar o goberno xulgado, é unha figura que aparece nas bases de réxime local para precisamente corregir ese tipo de cousas que é a práctica habitual dos concellos. Entonces, as asociacións culturais non son capaces de cobrar no propio ano a súa subvención porque teñen hasta o 31 de decembro para justificar. É incongruente, ademais. Por lo tanto, o interventor máis a Consellería de Cultura todos os anos o que fan é poñer unha partida no orzamento para o plan cultural. Todos os anos aparece unha partida para o plan cultural, é dicir, co orzamento do 15 se pagou do 14, co orzamento do 16 se pagou do 15, pero que creo que calquera persona pode entender que se tú tes hasta o 31 de decembro para justificar unha actuación, non para actuar, para justificar unha actuación, é dicir, para ser unha dese número de actuacións que tes que poñer o plan cultural. Vale, que é sentido común, Roberto. Pero en todo caso, vaya vostede a preguntar as asociacións, isto está máis que debatido. Bueno, moi ben. Moi ben, vamos a proceder á votación. Votos en contra, abstencións, gañamos, votos a favor, Partido Socialista, BNG, Partido Popular. Abstención, gañamos e BNG. Pasamos ao quinto punto da orde do día, que é modificación da ordenanza de estacionamento limitado á zona azul. Intervencións. Yo estaba en favor porque no se incluye facilitados de prometer unha hora e media máis estamos a favor toda vez que xa algo que prácticamente non é conseguimos simplemente a aprobación toda vez que esas tarifas proceden de outra administración que non é ahora. Non hai? Votamos. Votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobase por unanimidade. Resolución da Alcaldía, Junta de Novos e Preguntas, Comunicacións. Ben, quería comunicar unha serie de cuestións que desde finales de ano para aquí ocurrido, vamos, por poner un pouco a corporación ao día, non? Primeiro, os edificios municipais pois están sufrindo desde hai uns anos unha serie de deterioros. Entón, bueno, pues estamos tratando, pues temos un proxecto de multiusos, outro do Pabellón Carcereiro, outro do que é a Casa Agraria, a antiga Cámara Agraria de Urbanismo, e outro do CDL, que, bueno, pues entre uns e outro estamos a falar cerca de 300.000 euros que fan falta para a reparación destes edificios públicos que son de un uso pues, prioritario, porque se utilizan todos os días. Entón, quería decirles que pues, entre unha serie de subvencións que salieron da Xunta máis a orden das subas da Diputación, vamos a
pois tamén decides que saben que o multiusos require un aparcadoiro. Levamos, bueno, pois tempo xa utilizando, creo que cerca de 15 anos, pero a verdade é que cada vez hai máis personas utilizando este edificio, cada vez se utiliza máis o fin de semana. Entonces, ante a posibilidade de poder, de poder humanizar toda esta zona, pois separamos da Comunidade de Montes tamén de Meteros para poder adquirir eses terrenos. Creo que todos son conscientes de que é unha zona educacional, tanto polo instituto, polo colexio, polo propio multiusos, polo parque de Galí. Entón, a Comunidade de Montes accedeu a poder facer unha venta deses metros que estamos a falar, creo que ao redor de 20 e pico mil euros, e tamén vamos a acordar con eles pois, o pago en unha serie de anualidades que serán a partir do ano que ven en 4 ou 5 anualidades. Con esta adquisición pois, poderemos facer toda esa humanización, como lles decía, da zona das Pozas. Seguindo un pouco o que lles estaba falando, pois, aparte de eso, do humanismo e do CDL, metemos un multiusos e metemos o Valemos Carcereiro, que creo que non me queda ningún edificio máis, non? Entre a Deputación, a Xunta de Galicia e os fondos do Concello. Decides tamén que estamos preparando proxectos de arreglo de camiños rurales a través dunha orden que saliu da Consellería de Medio Rural por valor de 60.000 euros, e decides tamén que había un proxecto da Casa Rectoral, da Casa Rectoral, do que era a urbanización traseira da Casa Consistorial e a sostenibilidade das terras. Cando se fixo unha cesión con o Bispado, era unha cláusula de que o Concello tiña a obligación de urbanizar todo aquele espacio, non por bonito que quedase, sino porque había peligro de derrumbe en toda aquela terra, porque era unha mina na parte de abaixo. Había un proxecto de Manuel Toucedo do ano 2009 que finalmente pois, foi quedando, pero que a Consellería de Medio Ambiente, a través do plan Curve, non lo asumiu. Están agora pois, ponendo en marcha a contratación desa obra, que ascende a 330.000 euros para toda esa zona entre o que é o centro de día e a parte de atrás do Concello. Tamén temos unha subvención da Xunta de Galicia para seguir mellorando o Parque de Sanguiñeda, a fase de Parque de Auga. Decides que o trámite da escola infantil vai como estaba previsto, están pois, unha reunión técnica outro día no Concello, e, bueno, pues que todo vai como se falaba, non? O proxecto ascende a 800.000 euros, se non me equivoco, e estamos tratando de que o Concello non poña máis que o importe do proxecto, que xa está asumido pola nosa parte. Vamos a ver se iso é posible, porque non suele ser algo normal, sino que o Concello ten que poñer o 20%. Bueno, pues estamos intentando que se quede solo no proxecto, pero de non ser así, pues tendríamos que poner unha cantidade que tamén nos daría unhas anualidades para facer. Pero que, bueno, que vai todo como estaba previsto a escola infantil. Decides que habrán visto na prensa, que lo comunico tamén aquí, que por fin o Concello de Vigo acepta entrar no transporte metropolitano, que por lo tanto é un paso importantísimo tanto para a futura área como para o propio transporte metropolitano. E a colación desto, lles digo que está a punto de publicarse no DOGA o transporte urbano de Mos, que se falou cos coceiros, que son as dúas líneas azul e a verde, e que espero que en este próximo mes este publicado. E para terminar, pois vou a facer unha comunicación en nombre de todo o goberno, que le vamos a comunicar ao grupo de Gañamos que a partir de hoxe rompemos a nosa relación institucional con ustedes. Desde logo que en esta casa hubo sempre un respeto, e o dixen creo que ao principio da legislatura, que pedía que a corporación fose respetuosa como foi hasta ahora. Aquí nos temas de interés, como foi o plan xeral, como foron outros moitos, porque ahora non os lembro, pero outros moitos, teño que agradecer o apoio da corporación, a má entendida da corporación, e teño que reconocer que entre os grupos do BNG, do Partido Socialista, do Partido Popular, houve un trato, vamos, que eu presumía incluso de eso, ¿no? De que o respeto máximo, un trato cordial sempre, que teñamos o noso debate no pleno de normal, pero tamén cando saímos para fora, pois había unha relación que creo que como ten que ser, ¿no? Unha relación boa. Nunca, jamás hubo un insulto entre nós, nunca hubo un insulto.
E agora resulta que o insulto por parte de vostedes é constantemente hacia este grupo de concelleiros e concelleiras. Sí. Que vostedes non o digan na cara non significa que vostedes non o digan nas redes. Para mí é o mismo. Entonces, nós non queremos ter ningún trato con un grupo que dice, quero que conste en acta, que o equipo de goberno municipal ten prácticas mafiosas, prácticas corruptas e prácticas clientelares. Non vamos a ter ningún tipo de relación con un grupo que dice que nos chama que non somos transparentes, porque temos moito que esconder, que cando perdamos o poder, como en Valencia, Baleares e Madrid, xa se descubrirá a nosa podredumbre. Señor Troitiño, señor Miguel, señor Roberto, señora Aurora, a partir de hoxe que sepan vostedes que o trato que teñan co equipo de goberno con esta alcaldesa será prácticamente inexistente, o mínimo que demarque a lei. E pasamos a mocións. Primeira, moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre o Día Internacional das Mulleres Traballadoras. Unha palabra a voceira, neste caso de Igualdade. Bueno, con motivo da conmemoración do 8 de marzo, solicitamos ao Pleno os seguintes acordos. Un instar ao Goberno do Estado a que neste ano 2016 elabore un plan estratégico contra a discriminación salarial entre mulleres e homens co fin de identificar e erradicar a injusta e injustificable brecha salarial. 2. Instar os concellos de Galicia a elaboración e desenvolvemento de plans de igualdade e a impulsar a transversalidade de xénero no eido local, de xeito que se garantín políticas públicas das que mulleres e homens se beneficien de forma equivalente, contribuindo ao progreso e benestar da sociedade galega. Punto 3. Instar ao Goberno do Estado e ao Goberno da Xunta de Galicia a que leven a cabo programas de apoio empresarial a mulleres co objetivo de fomentar o autoemprendemento, o emprendemento definitivo e femenino. Así mesmo, instamos ao Goberno Central e a Xunta de Galicia a que lideren o impulso de políticas e servicios de prevención de violencia de xénero e apoio ás mulleres que a sofren. E, por último, instar as institucións, o Goberno da Xunta de Galicia e o Goberno Central a aprobar nos eidos laborais, judiciais e sociais as leis que sexan necesarias para garantir o cumprimento de todos estes acordos anteriores. Creo que había Patricia quería engadir algo, ¿no? Me dixo Sara. Aceptamos a súa enmenda. Decimos no primeiro punto donde pon instar ao Goberno do Estado a que neste ano 2016 elabore un plan estratégico, cambiaríamos o plan estratégico por unha lei contra a discriminación. Antes do plan, construir unha lei contra a discriminación salarial, só se cambiar iso, o plan estratégico a lei. Sí, bueno, como pusimos abaixo, no último pusimos a Xunta de Galicia elabore todas as leis necesarias para cumprir os anteriores puntos. Entón se recollería un pouco iso, non? No último. As leis que sexan necesarias para garantir o cumprimento dos anteriores acordos. Que che parece? Sería o mismo, non? No punto 2, donde pon instar aos concellos de Galicia, nos podemos instar a todas as administracións públicas. Vale? Só ese cambio.
identidade sexual, migrantes, con diversidade funcional en situación de desempleo ou dependentes, e non incorrer na victimización múltiple nos procesos de atención. Incremento dos servicios públicos de cuidados, guarderías, centros de día. E tamén instar ao Goberno e a Xunta medidas reais de conciliación laboral e familiar. Solicitamos a derogación da reforma laboral xa que carece de medidas activas de conciliación familiar, brecha salarial, teito de cristal e outras injusticias parecidas polas mulleres traballadoras e demandantes de emprego. Que a loita contra o terrorismo machista sea unha cuestión de Estado. Que a prevención sea unha política prioritaria, que inclúa un sistema coeducativo en todos os ciclos. A formación específica para todo o persoal, profesional que interveñen nos procesos, vos medios de comunicación e a produción cultural e a sociedade civil na loita ás violencias machistas. Que a loita e os recursos incluyan tanto a violencia que exerce a parella ou exparella como as agresiones sexuais ou acoso sexual no ámbito laboral e trata con fins de explotación sexual laboral as mulleres, as meniñas e todas as violencias machistas. Esto gustaría se nos incluya. Sí. Vamos a ver, a mí, lo que me parece de broma, como partidarios. ¿Alguna intervención máis? Vamos a ver, dice vostede que cita na súa moción que a parte de maquinaria está parado da educación e que os obreros prácticamente están inundados. Bueno, non nos consta, porque se paramos co noso grupo, parou co comité de empresa, e nós non temos que apoiar a nadie dos que están ali, non lle debemos nada a nadie da educación, e nos confirma que están traballando con normalidade, claro, que en todos os concellos que forman parte da provincia de Pontevedra, é que sí que é certo que están solicitando máis recursos dos que teñen. O que lle quería preguntar é, por exemplo, se na cartera de Luis Ramos as aceras faltan ahora ou xa faltaban hai 6 meses ou un ano, e se está sin pintar ahora porque de repente se borrou, ou se estaba sin pintar desde hai 6 meses, un ano, 2 anos. O que temos claro é que a Diputación aquí ven xusto antes do período electoral, porque ahora as dalle rentabilidade política o partido de turno que goberna. Nós o que queremos é que, por suposto, se pagan cargo das súas infraestructuras, que son a súa competencia, e que resolvamos os problemas que vecinos de nós. Imagino que actualmente estarán desbordados os desperfectos e os daños causados como consecuencia do temporal, pero vamos, iso non creo que sea responsabilidade da Diputación. Está claro que sí que teñen que impedir a maior justicia posible e darle solución a eses danos que, bueno, los que non son responsables, por suposto, desde. O que estamos mirando aquí é que únicamente ustedes aproveitan que se les vengan, le facían ahora a Diputación, que iso tiña só el periodo electoral. Ahora, ao parecer, en estes poucos meses resulta que nada les vale, que non fan nada, que son uns auténticos inútiles, que están de espaldas a nós. Oye, pois, cando menos, hai que probar. A non nos costa o parque de maquinaria de Diputación de pago. Pero vamos a ver, pero ustedes que me van a decir de que o parque de maquinaria non está parado, que me van a falar aquí de que está traballando con normalidade, que me van a falar das aceras e do pintado, pero vamos a ver, aquí hai uns proxectos que estaban presentados na Diputación e que se iban a executar, que están paralizados, Miguel, están paralizados. Aparte, me ven a falar, o sea, que coñecemento ten vostede para vir a decir que veñen a solo un período electoral? Vostede é coñecedor dos traballos que se fixeron ao largo destes 4 anos por parte da Diputación, non só nos viais provinciais, sino en moitas cousas de uso dos veciños e veciñas, como foi, por exemplo, aquí cerca o asfaltado dese parking que ten aí o Colexio Castro Mos. O sea, usted é coñecedor disso? Usted realmente fixe algún seguimento das máquinas da Diputación ou realmente porque presenta o Partido Popular esta moción se acordaron vostedes do parque de maquinaria da Diputación? Pero sigue sin contestarme. Digolle, onde está a demagoxia aquí? O sea, non me contestou. Al final, fixe usted unha posición aí falando de 4 cousas que están desbordados, pois deben de estar moi desbordados, porque na carretera de Guizán, que me corrixa a miña compañera de Guizán, viñeron porque lle insistiu a alcaldesa, pero xa non volveron. E aquilo está como estaba. Unha hora. Estuvieron 1 hora, pero non volveron.
falando do día a día, sino, neste caso, das inclemencias meteorológicas, o sea, Limizán non apareceron máis. E a carretera está como estaba. Máis palabras? Sí. Sí, vamos a ver. Esto sigo dicindo o mismo. O parque de maquinaria da Diputación non debía de estar moi desatendido cando arrancou tan rápido solamente nunha chamada no teléfono. Si botou unha hora, non sei si tiña que botar 2 ou 3, sigo dicindo o mismo de que, por supuesto, todos pedimos máis. Que pasa? A Diputación cambiou, entonces si cambiou e agora hai unhas normas para a actuación, tendrá que cumplirlas. Nos levamos aquí 8 meses, ustedes son os que están gobernando, entonces ustedes son os que teñen que seguir que cumpla a Diputación. E se non cumple, pues por supuesto que non vamos a decir desde aquí que está cumplindo, pero primeiro teñen que exigir que cumpla, porque a rotonda, falando da provincia desta, a rotonda da Riba, os pasos de cebra non se miran, pero reclamarnos, meternos, bueno, pues nos gustaría saber, nos gustaría mirarlo, se os presentaron por registro, porque é o proceso que hai que llevar. Agora parece ser que o amiguismo non funciona, por teléfono esas están, non? E se as cousas, como dixo usted, Camilo, quedaron temas sin terminar, os falamos aquí, se non foi no primeiro, no segundo pleno xa, do que quedara sin terminar ali en Torroso, que o venderon a capa de espada, esto de muitos votos, que iban a facer, pero bueno, non sei se os están seguindo, se non. Sí, tamén foi escrito. Non sei. Entonces, a Diputación cambiou. Ahora, ali, claro, chegan ustedes e están en minoría. Tamén nos pasa aos demais nos outros sitios. Pero, por qué, e volvo a repetir outra vez, por qué o mismo color político en outros concellos está funcionando? Pois será porque fan as cousas como as deben de facer. Eu non sei como estuveran facendo ustedes. A eles de función. Eu vou contestar o que lle funcionou. Sabe por qué? Non sei que se refira a Redondela, porque a verdad que o único concello do Partido Popular donde se fixo algo, porque é unha diputada socialista, ¿no? Mire que rápido lle contesto. Pero mire, Emilio, vostedes, sobre todo vostedes, o Grupo Socialista, deberían de ser os que velen porque a Diputación de Pontevedra non aminore os apoios en este concello de como estudia, porque o listón está moi alto. E vostedes dous, máis o compañeiro ou compañera que se incorpore, deben ser os primeiros que fagan igual que a mí esa labor. En vez de poñerse a defender o Partido Socialista, defendan o concello. Miren, eu teño escritos que os dou cando queira, porque ademais o pregunto nos plenos. Neste pleno pasado que foi o viernes, lle preguntei ao deputado do BNG que non pensa facer cos, como lle chaman, os lombos de Torroso, que quedou pendiente de toda aquela actuación que se había feito en torno ao centro dotacional, pois quedou justamente en ese verano pendiente o que era os pasos elevados de Torroso. A contestación de momento non a teño. Entonces, eu creo que deberíamos aliarnos, eu máis vostedes, e non estar aquí que parece eu defendo vos e vostedes defenden o Partido Socialista. Miren, do tema de Torroso, en este caso de Guizán, lle falo en primeira persona porque me ocurriu. E o que lle estou dicindo aquí, yo dixen a presidenta no pleno. O que non pode ser é que creo que éramos moi poucos concellos que estábamos o fin de semana aquel do Génesis. Éramos moi poucos, non era Pontevedra inteira, era aquí unha zona moi completa. E o que non pode ser é que aquí este equipo de goberno, mañán, tarde e noite, os traballadores do concello que aproveito de conste en acta para darles gracias polo traballo que fixeron, donde deixaron familias, traballos e demais particulares e se entregaron a causa de viernes pola mañá hasta domingo a noite. Entonces, o que non pode ser é que no medio de todo esa desgracia, pois eu chame ao deputado responsable e, bueno, parece que eu estaba falando desde Guizán e que ele estaba en outro país, en outro clima, porque non entendía a resposta de pero que me dices, pero que pasa, pero que... bueno, pois eu pedinlle SOS literalmente, por favor, pídoche que me envíes máquinas, porque xa non teño máis máquinas no concello. Están neste momento 4 empresas do concello traballando porque nós non temos maquinaria suficiente e non damos abasto. Evidentemente non lle pedía solamente para a carretera de Guizán, eu lle pedía para o concello, igual que lle prestaron axuda ao concello de Redondela. E me dixo que non era posible, que me chamou dali un rato, que seguira contratando con as empresas. Isto é a realidade, e o que estou aquí dicindo dixo no pleno provincial. E
E me parece lamentable que hasta o día que o Partido Popular presentou esta moción, non aquí, sino en todos os concellos máis na Diputación, hasta ese día o parque estuvo parado, pero parado desde o mes de agosto. Entón, eu quero denunciar o que estou tratando, por lo menos conseguímoslo. Temos que felicitarnos porque hoxe o parque non está parado. Estamos votando unha moción que realmente o parque está funcionando. Don Fe, desde o día seguinte a que eu, máis os periodistas, máis os compañeiros, fomos ao parque de maquinaria. E estaban todas as máquinas, que hai fotografías que avalan que estou dicindo, todas as máquinas aparcadas, e os traballadores dándolle patadas ás pedras, dicindo, que vai a pasar con nós? Entón, que quero denunciar eu aquí? Que mentras o Concello de Mos ten un montón de cousas por facer, o parque de maquinaria estivo parado 8 meses. Miguel, que hai un cambio de modelo? Eu non me vou a meter en eso, pero o modelo que están paradas. A mí, desde logo, si en vez de estar traballando nas carreteras municipales, que todos sabemos que hasta ahora a Diputación, ademais de actuar nas carreteras provinciales, actuaba nas carreteras municipales en apoio aos concellos. O cambio de modelo que non actúa nas carreteras municipales, só nas provinciales, moi ben, pero que actúe, porque tamén están deplorables as carreteras provinciales. Entón, eu por que presento esta moción e os compañeiros? Pois porque non se traballou desde o mes de agosto hasta aí prácticamente un mes. Aquí se fixo unha mezcla de cousas cando se interviu que eu quero deixar claras, que é o cambio de modelo que delegan os concellos. A ver, non estou falando deso, estou falando do parque de maquinaria. Non o diñeiro que se vende nos concellos se deixa de vender. Que si quere deso tamén falamos, porque claro, vender a bombo e platillo que se acabou a libre disposición, meternos un carpetazo para uns días con 7 millóns de euros para que concellos, como se chama eso? Quito un lado e poño no outro, libre disposición. O que pasa é que estes maquillan, pero é o mismo, A ver se vai a pensar vostede que cando chegue o mes de decembro non vayamos a facer as comparativas, por exemplo, entre o Podíamos. É boa esa parte. Entón, é moi fácil predicar, pero un ten que ser esclavo das súas palabras. Entón, a libre disposición de entrada que se vendeu a bombo platillo que desapareceu, mentira. Hai 2 días, 7 millóns de euros para concellos. Para cales? Non se me contesta. Como se reparte? Non se me contesta. Pero casi que aseguro que nos non estamos así. Casi que aseguro. E antes, evidentemente, non hubo disposición de diñeiro, libre concurrencia, bases, reparto de axudas, o que sea, donde non hubiera unha partida para nós. Pois eu vou a velar por eso. E anímole a que o pagan todos así. Eu simplemente o que quería facer con esta moción era conseguir o que conseguimos. Por eso que nos felicitamos xa, porque o parque botou a andar desde o día seguinte de que esta señora que está falando foi a visitar. Quería decirle a Gañamos que o comité de empresa, igual que a quien está falando, foi a falar cos traballadores. Perdón, en Marea, me imagino que se refiere a ese señor que lle representa. Eu me imagino que a vostedes, alguien non nos representa, pero en Marea sí. Pero tanto ese señor como eu fomos salir a ver o que pasaba no parque de maquinaria. E o seu compañeiro de Marea, a moción tal cual está, a votou a favor. A votou a favor. Porque foi testigo igual que a mí, de que estaba todo parado. Testigo igual que a mí. E dice que están traballando con normalidade. Ahora sí, desde que fomos ali, o seu compañeiro máis eu. Desde ese día, el foi un día e eu foi un outro, non coincidimos. Desde aí sí. E non confundan as cousas, porque me falan das aceras, me falan de o pintado. A ver, estamos falando de... O parque de maquinaria non pinta, nin construye aceras. Pero tamén, se queren, falamos deso. Eu son congruente con o que estou dicindo. Eu non estou pedindo que de repente o que se fixo o goberno anterior da Diputación o faga este en 8 meses. Eu non estou dicindo eso, Eu non estou falando das aceras que faltan nesta carretera. Non, estou falando do mantemento, da conservación e do apoio a un concello cando pide axuda en momento de emergencia, como foi aquel día. Ahora ben, si quere falemos deso, porque si hai un proxecto que quedou aprobado e non se sabe nada dele, que son a reparación de Rebullón a Peinador. Se fixo de Rebullón a Puxeiros e falta de Puxeiros a Peinador. Eu vou estar pendiente deso, porque si é certo que o presidente anterior non aprobou estas aceras, fixo outras moitas cousas, pero isto non. Pero sí que deixou un proxecto en marcha.
Un proxecto que de momento ni se sabe ni se espera. Así que, de todas maneiras, todas esas defensas que quieran facer, aí me van a encontrar. Ahora ben, que se me diga que a Diputación de Pontevedra de antes solamente viña este concello cando había eleccións, o que diga eso ten, a verdad, que a realidade un pouco perdida. Moi perdida. Porque se queren, lle fago un dossier do que fixo a Diputación de Pontevedra, non lle digo máis, digo na última legislatura neste concello, con fechas, e lle demostro que estou dicindo, e que non actuaba neste concello precisamente cando había eleccións, actuaba todo o ano, porque eu me encargaba disso ademais. E agora me vou encargar, pois precisamente con esta moción, que decía el vídeo, oiga, usted encárguese como alcaldesa, hombre, por supuesto, pero sí o que estou pasando con esta moción. Entonces vamos a proceder a súa votación. Votos en contra. Partido Socialista, Belga. Abstencións. Gallamos. Votos a favor. Partido Popular. Queda aprobada por maioría. E pasamos á moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular solicitando a axuda da reparación dos danos causados polas condicións meteorolóxicas nos pasados días. Para a súa defensa ten a palabra o tenente alcalde Alberto Méndez. Vamos a ver sobre o que estamos haciendo el ante o goberno central neste momento a presentar o noso apoio que temos para poder poñer en óptimas condicións tanto a
injustificado, porque esta moción podría ser, es decir, esta solicitud podría ser estado por los cauces oficiales, cauces administrativos, que llegará. Nos parece que bien, pero nos parece injustificado, es decir, que aquí se caigan las cintas la Diputación de Pontevedra, que realmente lo que se le paga una alabanza a Fomento de Xunta de Galicia, tanto realmente no quisieron absolutamente nada, solo vinieron a sacar una foto. Pero vamos a ver, vamos sempre o tema da foto. Aquí nos interesamos máis de mirar o tema da foto e tal, para pelear que veña alguén que nos diga, non, para mí non vai, vamos a intentar buscar unha solución. Vamos a dar desconto que volvemos con os fiscales máis preocupados de que veñemos da fora de buscar solución ao sanitario. A ver, realmente, que veña a ministra de Fomento, que non é un problema. Que veña a ministra de Fomento a propósito de Madrid e a preguntar de exclusivamente a los problemas que hai. É que un prometer vamos a declarar o estado de urgencia no menos tempo posible, arrear manteca que paga falta e que crees que son para unha ministra políticamente de nosa bandera calidad de intervención en España que son para que creo que non. Que veña el vicepresidente da Xunta e diga desde a Xunta vamos a invitar unha partida de dinero para volver a Hermos e crees que son a presidenta de Diputación, que digo a presidenta, conocer a vicepresidenta, ou vicepresidenta de la Diputación, que non se acerca aquí a mirar que pasou un monte, que é o representante do Consello, todos, a ver, crees que son de como política? A ver, a política é todo, tenemos un por todo lado, a todo o ambiente, nos hacemos todos para casa, pero a política é todo. Bueno, máis intervención dos partidos socialistas. Bueno, nós seguimos mantendo o que expuxemos na comisión, se retira o punto terceiro e cuarto sí, e se non seguimos mantendo. Eu procesaría esta moción de outro xeito, non? Igual que fixemos o tema da nova compra da leva, pero, digamos, o nova marca no sentido de proceso máis institucional. Ben, primeiro, de entrada, comparto as opinións de que vos sobra tenaxe da Diputación. Segundo, non lle ves sentido quererse dar unha forza a esta solicitude, que se fai con moción, perfecto, con unha declaración. Pero, si non, obviamente, habría que levarlo por outros
Pero sí, joder. Sí, vamos a ver, si estamos en eso no acabamos nunca. Claro, pero hai que entrar, temos que mirar por nós, non a ver, é así. Lo que eu plantexo É que para mí non é fácil, para mí é facilísimo. Eu teño que mirar polo que quero son vecinos. Teño que romper as reglas mías de partido, teño que votar en contra da Diputación, un ejemplo. En contra da Xunta, en contra de quen sea, pois se rompe, punto. Porque se non estamos combinados. Por insisto un pouco que o planteamento que fago non é... Pero, Miguel, non mezcles, non ten nada que ver o informe coa moción. Claro, O informe é simplemente un complemento a esa moción dándolle un argumento á moción. É dicir, o que ten, o que vale, é o documento en sí da moción, e o informe pois é un complemento que se modificará en función dos daños que se evalúen agora. Pero é simplemente, o sea, para complementar, esta moción preséntase porque hai isto, pero non está condicionado unha cousa con outra. Es un punto máis, o outro xa non entré a valorar porque xa non vai de acordo, pero igual que na outro marco que empezamos a dar caña a que nos consideramos que queda de caña, al final nos vamos a hacer. Eso é o planteamento. Pero aquí tem unha cousa real, unha conversación, por exemplo, o tercer punto que decimos agora, non? É dicir, é da que pide o presidente da Diputación que, por favor, que nos envíe máquinas que temos unha necesidade real, que é o país da Diputación. E dicimos, Carlos Avila, que non temos contratas de máis. Normais que non temos contratas, porque teníamos que tocar empresas contratamente pagas. É dicir, non miro o caso. Que queremos ese punto? Que nos den dinheiro para solucionar isto. Punto. O resto é a Mira, os cauces sabemos cales son. Entonces nos enviamos un escrito ao Ministerio, enviamos un escrito á Diputación, enviamos un escrito á Vicepresidente, á Presidencia da Xunta, ao Presidente lle dixen que iba a pasar o máis rápido posible e me dixo canto antes me pases. Sei ademais que este tema se levou ao Consello da Xunta e a raíz do escrito de Mos, que foi o primeiro que chegou, empezaron a falar desa posible línea de axudas e agora, por suposto, despois do que saliu no DOGA o viernes, estamos preparando isto para que ano. Por que decía Alberto que hai que mellorarlo? Bueno, pues porque hai casos, concretamente o de Bosente de Tameiga, pois que desde que se derribou esa parte de carretera a hoxe, pois os danos son maiores, non? Entón, xa nos damos conta de que a parte baixa, non, da carretera, o sea, o que a auga neste caso arrastrou, pois é moito máis profundo do que pensábamos, de que parte un drenaxe moito máis adentro do que pensábamos, que isto é un problema. Pero isto é unha moción política, evidentemente. É unha moción política onde, ao final, o que estamos tratando de reflexar en esa moción o que ocurriu os pasados días. Non sabemos que nadie nos vai a facer caso por esta moción. Nos farán caso por as visitas que fixeron ao Concello, mas por os escritos que lle enviamos. E por eso nos temos que denunciar o maltrato que tivemos a Diputación. Pero que agora nos vou dar un dato máis. É que eu me quedei outro día moi asustada cando se me dice no pleno da Diputación que aquí hubo dirigentes políticos que vinieron a facer turismo por Mos. Menuda falta de respeto. Pero non a Ana Pastor ou a Costa Rueda. Non, os veciños. Porque eles estuvieron con veciños que están todavía hoxe que non saben cuál. Non vinieron a facer turismo por Mos. Oiga, por favor. Entonces, como se as gastan, como se as gastan? Non vamos a retirar ningún punto de ningún apoio. Esta é a realidade. É máis, engadiría ainda do turismo por Mos. Esta é a realidade. Que pasamos un fin de semana os veciños no medio da auga, da lama e das desgracias. Primeiro os traballadores, segundo os concelleiros e terceira a alcaldesa por este orden. E os que vinieron a personarse son os que vinieron. A foto pode gustar máis ou menos, oiga, pero que esa é a realidade, que a ministra aterrizou en Mos, unha hora antes se foi a Redondela e despois se vivo no noso concello e estuvo vendo o que pasaba. Podía non haberlo feito e o fixo. E o vicepresidente da Xunta o día seguinte, isto foi o fin de semana, e o lunes estaba no concello de Mos mirando os danos. Esta é a realidade. Entonces, decir facer política de nós que somos zapateiros, caixeiros de Caixa de Aforros, que somos? Somos políticos, non? Estamos aquí para defender os intereses do municipio. Entón, como somos políticos, temos que facer política. E desta moción non se retira nada. E lles digo, engadiría, porque me parece unha falta de respeto e de encima o que. Así que instamos a Xunta
Seguida moción le cambiamos que dice declararnos vía libre de circos con animales. ¿Alguna intervención? Non hai. Procedemos a votación con as abstencións de quen falta por aí, Óscar e quen, non? Procedemos, demais, por unanimidade, non? Votamos todos, menos dous concelleiros que estaban ausentes. E procedemos xa á última moción, que é unha moción sobre a solidaridade galega co pobo saharaui. Preguntei, unanimidade? Que quere que levantemos a mano? Levantamos, non é? Bueno, entonces, porque se puntualiza así. Xa digo, unanimidade. Venga, vamos entonces á moción presentada pola Asociación Galega do Pobo Saharaui. Alguna intervención? Non hai, votamos tamén por unanimidade e pasamos a nosa preguntas. Neste caso hai tres abstencións que se levantou un vídeo. Pasamos a dos preguntas. Señor Reutiño.
conselleira de transparencia sabe que o resto do mundo se é unha gobernanza e o publicado hai un concelleiro de transparencia. Revise os decretos de cando repartimos as delegacións. Pois que este é o concello menos transparente de todos os anos. Entonces, hay que poner en marcha mecanismos para facilitar la información y que nosotros estemos atentos a los procedimientos que no nos están cumpliendo. Sí, escuche. No, la pregunta es... No se va a contestar. A nave de Miraflores, que é unha nave que no mes de octubre pues, foi realizada, porque estaba con as actividades de la realidad, o a ver está facendo actividades, entón a pregunta é en que fase está a súa previsión de salario, que está a facer, e se realmente está autorizada por realizar actividades ou non. Las preguntas, señor Troitiño. Contesta, non contestas a iso. Señor Troitiño. Non contestas, Julio. Non hai unha relación sobre o convenio da Mesa Europea, é que non me leva a relación, cambio de tipo de convenio. De acordo. Alguna pregunta máis? Bueno, espero que le conteste a isto. Haremos o que nos diga a lei. Muy bien. Roberto. Bueno, a pregunta a miña vai hacia a Sara polo plan cultural do 2016 en donde as bases para que as asociacións soliciten as actuacións que vai complementar, bueno, todo o que va por como tamén a partida presupuestaria do ano 2016 desde eso se atribuye unha cuantidade que non corresponde ao presupuesto do 2016 esa partida segunda partida. Vale, eu concedo esta lei por escrito. A partir de ahora o grupo Gañanos non creo que queiran ter unha conversación unha persona que según vostedes é unha corrupta e unha mafiosa. Vai pregunta, Roberto. Se acaba de contestar, ¿no? Muchas gracias, Sara. Patricia. Cando antes dixo que iba a comprarse un monte para o apartamento con os usos, sí. A plazos nos pode, se o Concello pode comprar a plazos, o sea... vamos a ver, les tiene que hacernos unha proposta, é como unha expropiación, non é unha compra directamente. Está motivada por unha obra, sabes? Se non sería posible. Entón, o que motiva a expropiación é a obra da expropiación. Efectivamente. Bueno, antes de que continúe, quero decirle algo que lle vai alegrar, que o Partido Socialista creo que en 2 ocasións nos pedía que a ver cando aparecían fondos para o arreglo o arranxo da biblioteca de Lourdes. Pois decirle, comunicarlle que me olvidé antes en robos e preguntas que o incluímos no plan da Diputación. O proxecto da biblioteca de Lourdes, que son 90.000 euros, para que poida entrar en funcionamento con ese arranxo. O sea, había un proxecto inferior, pero non permitía o que era o mantemento do edificio, que depois había que gastar en máis cousas, mobiliario e demais. Esa zona quedaría para empezar a funcionar
falando con eles para que nos non temos aval o tema de protección. Está en plazo de garantía, además. Chamamos a empresa, Manuel que son informe, porque teñen que preparar todo eso. Cándido me decía que estuve ali con él. Estuvo empresa lisa. Sí, pero aparte do que está completamente orientado, que o borde da estrada, na mitad empezó a orientarse. Cándido me dixo, así empezou a usar. Sí, e además que estaba aí xo, o sea... Sí. Tomamos nota de eso, ¿no? Despois, nos mirei un gasto de guardería. Un gasto de guardería no... arriba, no la... No. Eso é usuario do IE. Ya que no concepto da IE, a Xunta contempla que aqueles usuarios que teñen o IE, en todas as fundacións se pagan unha guardería. Non hai outra, pero lógicamente a pública que non plaza non ten, non hai a máis cercana. Ese é o básico. Porque a miña dúbida era como non era pública, pero bueno... Se obliga a que esa conciliación con os usuarios do IE. Entonces, neste caso non hai, neste concello é a única que hai guardería. Incluso estuvo vendo a oferta por un servicio de amigos, pero claro, máis tiempo. Vale. Despois, o señor do público, como non manteña silencio, se vai para fora. O teatro do Día da Muller, que son para a Asociación Española contra o Cáncer, non. Así que, bueno, unha obra de teatro que así que encima non fixemos a publicidade ni nada. Do día 19 de marzo, que vamos a facer unha función para celebrar o Día do Pai en Torroso, queríamos destinar €1, o sea, é gratuito, pero que se pudiera pagar €1 e destinarlo á Asociación contra o Cáncer. Porque está mal, nos pedido que estamos sempre... non é ninguna das que leva. No. O 19 en Torroso pola noite. Emilio. Bueno, pois seguir recordando o tema do alumbrado, continúa igual e peor. Sí, bueno, agora hai algún día que funciona 25%, e outro día xa non funciona, e o tema do alumbrado en general penso que vai moi deficiente. Temos sitios onde están encendidos todo o día, entonces hai que cambiar os horarios, porque onde funciona mal, e onde non, hasta incluso todo o día. E nese punto, que creo que, bueno, veño expoñendo en todos os plenos, coño, se non, habrá que quitarlo de punto. Pero iso é que desde o primeiro día hasta hoxe, esta noite, sí, pode ser que estuvera funcionando un 25%, mas o resto non funciona. Entonces, eso xa unha vez por todas se debería de solucionar. Outro tema, si estudiaron ou revisaron as alegacións que fixemos a distribución de autobuses no transporte urbano e interurbano da área metropolitana, se tuveron en cuenta esas alegacións e se consideraron solucionables. No, porque esas alegacións nos pasaron a semana pasada. Esas había entregado o informe a Xunta, pero de todas formas temos a resposta, porque a ruta de San Rafael está cuberta polo servicio de Monbús, un por a mañá e outro por a tarde. Nos entregamos na plaza, seguro. Hombre, pois a min pasaron as que salen no Julia o viernes. Había 2 días e nos entregamos na plaza. Pero mira que nos mandámola o viernes pasado. O viernes pasado no, anterior. Tiene minutos de tomamos unha reunión no Concello e nos 2 días. Nos entregámola o xos por a Pois a min mo trasladaron o viernes pasado. Pois están presentadas en registro, o sea, non hai dúda. De feito, nos reunimos con militantes do partido e
todos os que pudemos, e claro que foi unha cousa moi rápida porque só había 2 días. Pois eu as pido disculpas, porque agradezo que ese traballo este tan rápido. Isto é que... Ademais, según el Laura me dixo, o viernes, foi o viernes, cando me comunicou. Pois foron presentadas en registro. Sí, hasta o viernes. Pero no, la semana pasada. Después la reunión de la... Claro. Nos cumplimos estrictamente, e de feito nos decían, compañeros, pero como 2 días? Bueno, pues eu viaje. Claro, foi estudiado a toda velocidade. Xuntámonos o miércoles a noite, ou xoves pola mañá, porque eu esperou o viernes por si presentaba de sábado. Pues retomo así a ver si se puede hacer algo, pero bueno, a ruta esa de San Gonzalista puede estar. Sí, por la luz. Como luz hay un servicio por la mañana y otro por la tarde, a primera hora. Y llega hasta Piqueiro. Nos considerábamos de que, bueno, era unha zona que quedaba moi despoblada. San Rafael era a zona esa de Campo de Irosas, a parte de abaixo, que quedaba desprotegida. Claro, pero que se non tamén a ruta implica un maior tempo. E non é viable. Eran 2 paradas. Sí, pero recorridos, xa son 40 e pico minutos, pasabas unha hora. Pero bueno, Mira, mandámoslo para la cerveza na xunta hasta que presentades, mandámoslo para la. Bueno, despois temos aí un problema que me imagino que estaredes encima del xa, pero que é urgente, subindo para San Antonio, en Loredo, de que si se vai en coche, si non, hai que levar ropas. Porque a agua ven, a carretera, e está destrozando. Son prometedoras porque fun ali, falei con Rodrigo, me dixo no día siguiente, Julia, que se atascaba eso, o tema de agua, ¿no? Sí. Pero fueron, tuvieron que volver al día siguiente, Rodrigo, como estuvieron cargados. Ayer a noite estaba correndo algo ainda. Sí, no, estuvimos ali traballando e íbamos hoxe por la mañana a rematar de non sei que quedaba. Sí, sí que eran varios días. Sí, estuvieron ali traballando. Eu sei que ayer a noite continuaba. Miguel, por iso, na comisión. Si estuvieron ali, foron por rato, non puderon, fueron unha casa, non sei que máis. Sí, Pero estuvieron, pues por la mañana iba a rematar, pero vai. Bueno, e por último, decir que outro día estuve ali no Concello e fomos ao urbanismo e mirei un par de cousas ali fora, no local, na Casa Grandes. E ali se están facendo unhas obras, eu non sei se no Concello como empresa existe ou se leva seguida a Lei de Prevención de Riesgos Laborales, porque desde logo ali naquela obra non existe. É increíble hoxe xa mirar unha obra feita desa maneira, en donde están preparando a fachada do edificio, en donde ten unha pequena red por diante, e mirei hasta incluso unha funcionaria baixar ao sótano esquivando os cascallos que iban caíndo das picadoras de arriba, sin ningún tipo de prevención, pero ninguna. Ali nin había EPI, nin en general, nin EPI personal, nin casco, nin nada. Ela andando por ali, precisamente desta de asistenta. E con iso é tercermundista de que unha persona vai así, ainda que hai o EPI e non o utilice, sempre vai en perjuicio en este caso da empresa, en este caso do Concello, que pode haber un accidente e despois dentro, pois eu non sei que é o delegado de prevención, a traballo do Sinado. Eu creo que a lei de prevención de riesgos laborales non existe no Concello, porque senón o traballador asignado o delegado de prevención pois está incumplindo, total, está de vacacións, pero que sepa que ten riesgo ainda que estea de vacacións. Que siga por experiencia. Bueno, pero ainda que estuvera, porque desde logo, se non está de vacacións, eu está sorda, mira, porque dentro do local non se pode traballar daquela maneira como tenes puro, que había un ruido que era tremendo. Entonces, hasta incluso que estar ali dentro tendría que ter tapóns ou cascos, habría, o sea, ten que haber algo de EPIs aí. E se non as obras que non coincidan coa jornada laboral. Entón, ten que,
que son un traballo tercermundista. Tomamos nota, gracias. Miguel. O tema da munición de peteros, que parte... Bueno, hai proxecto, feito. Sí, sí. Está en... Pues, bueno, creo que chegábamos. Chegábamos os proxectos de todo o que se leva a Diputación, chegábamos. A partir de mañá poden consultar os proxectos. Vale. Que parte se vai a comprar? Está... Vamos a ver, eso pode explicar yo mellor Luis. O lado dos multiusos, desde o multiusos hasta a casa de Eduardo. Vale, sí, esa parte de toda esa parcela. Vai a hacer los apartamentos. Vale. Pero bueno, pues la miramos un proxecto y... Después vamos a mirar un proxecto y sabemos, pero bueno, proxecto. Vale. A vir para acá, están cortando a erva no Centro Cultural de Torroso os funcionarios municipais. Non habrá dinero na Comunidade de Montes para pagar isto. Pero eso non ten sentido. Non sei... Non ten sentido. Xa se falou unha vez e non pode ser. O sea, un centro cultural que non ten dinero, vale, pero unha Comunidade de Montes que ten dinheiro, que ten que galla, seguramente que se pasaron das tempo. Bueno, entendemos, ¿no? Unha queixa dun veciño, estábamos sobes as 8 da noite cortando as cunetas na zona do Cementerio Municipal indo hacia o Rouceiro, ¿no? Pois esa rectiña que hai aí había moi mala visibilidade, aquilo estaba moi mal indicado. Aquilo había medio néboa, medio... Era un pouco peligroso o asunto. Eu creo que esa xente ten que ter un pouco de control. Non sei, eu pago para vos non é cuarto, non é cuarto. Si está sempre la capa, la calculadora... Claro, eu creo que a veces están traballando e queren tapo, pero a veces hai que ter cuidado porque se hai néboa e a cosa está complicada, pois a mellor un perigo máis que outra cosa, que unha solución. Tanto que temos traballadores 20 son, ¿no? Da Diputación. Van a empezar pronto, Miguel, tamén, que sepades que aumentan as brigadas dentro de 15 días, sí. Pues que teñan un pouco de sexo, que a veces eu creo que non se ven na reconta porque queren facer para diante e a veces é un peligro, é mellor deixarlo para outro día, para o día seguinte ou cambiar de sitio. Depois das obras que dese proxecto, bueno, do tema da moción, un pouco para que de constancia, ¿no? A mí un veciño me comentou que no camiño, en Dornelas, o camiño que vais a Fonte das Balas, a mí me comentou así, que hai un muro tamén aí. Das Balas. Fonte das Balas. Eso non é por a brea? No, eso é no é que nos cascos, pero un camiño de terra moi depois a moi estreitiño. A mí comentaron que caerá por tamén un muro, non sei ata que punto, pero digamos que para meter en ese é non fundamental. De todas maneiras, estes últimos anos, bueno, isto pasou moitas veces, non quería hacer unha reflexión coa corporación que a verdad que nadie fai nada, o sea, que eu creo que falta que lle vayan a rastro que nos chamen, o sea, nadie retira un gramo de terra, e todo o que cae ao camiño ao final son propiedades. En un momento dado, como, bueno, porque se non é moito, pois o Concello falla, pero un momento como este, que non dábamos, sabes? Tú crees que alguén dice, vamos a botar unha man porque eu non estou ao lado? Nadie. Non hai un solo veciño que era sábado, que era domingo, que a veces está máis xente na casa, que digas, vamos a botar unha